Vamos a dar inicio ao pleno ordinario do mes de xullo. Sí. Aprobación da sesión anterior. Algo? Sí? Vale. O seguinte punto, vamos a dar lectura da declaración institucional en contra do proxecto do Parque Eólico do Castrove. Damosle lectura. Vale. Exposición de motivos. Logo de ser notificados de resolución do 27 de maio de 2024 da Dirección Territorial de Pontevedra pola que se someten a información pública o estudo de impacto ambiental e as solicitudes de autorización administrativa previa á de construción das instalacións do Parque Eólico Castrove pola Sociedade Parque Eólico Cadaval e Ventoso S.L., este parque situaríase nos municipios de Meis, Barro, Pontevedra e Pollo, na provincia de Pontevedra, expediente IN 48A 2020/094. Estaría deseñado para chegar unha potencia total mediante a instalación de 4 aeroxeradores, muiños dunha altura total, incluídas pás, de 200 metros, dos que un estaría ubicado no termo municipal de Pollo. Este concello recoñece a necesidade de realizar unha transición das enerxías fósiles e fontes de enerxías renovables, sustentables e non contaminantes, pero a xeración destas enerxías debe ser compatible co medio ambiente, co patrimonio e coa poboación da contorna. Pola contra, esta corporación considera que a instalación e posta en funcionamento deste parque eólico suporía un grave impacto visual e paisaxístico coa afección ao medio natural, pero tamén aos núcleos de poboación no emplazamento e na zona máis ampla. Nese senso, como administración máis cercana á veciñanza e responsable en primeiro termo de trasladar as súas demandas, resaltamos a preocupación mayoritaria por parte dos residentes a súa oposición a este proxecto. Por este motivo, na anterior fase do proxecto, desde o Concello aprobouse no pleno 27 de xullo de 2021 unha declaración institucional e, seguidamente, se presentaron alegacións consensuadas polos grupos da corporación e apoiáronse as realizadas pola cidadanía. Toda vez que continúa a tramitación deste proxecto e por todo o anterior, propoñemos ao pleno de aprobación dos seguintes puntos. Primeiro, manifestar expresamente a oposición deste pleno á implantación do Parque Eólico Castrove que afectaría o termo municipal de Pollo e outros concellos limítrofes, así como a calquera outro proxecto de Parque Eólico que pretenda ser instalado dentro de ou con afección do termo municipal de Pollo. Expresar a solidaridade da corporación cos veciños preocupados pola tramitación deste proxecto, encomendar á Comisión Informativa do Urbanismo ditaminar, consensuar un documento de delegacións que recolla coa maior efectividade a postura dos distintos grupos políticos e a veciñanza e notificar esta declaración institucional á Consellería e Industria, así como os concellos afectados e a calquera outra administración pública que se considere de interese. Sí, para cumplir todos os requisitos legais e demais, e por se hai dudas, vamos a facer unha votación e que quede claro. Vale. Votos a favor? Bien. Sí, me gustaría decir unhas palabras, alcalde. Bueno. A ver, simplemente moi sinxelo. Hai aquí un grupo de veciños que solicitou participar no pleno, xa é a segunda vez que se lle nega a posibilidade de falar. Neste concello sempre falou quen quiso falar, entón, bueno, pues nos chama a atención que non se deixe intervir no pleno. Ademais, bueno, vostede habitualmente traía xente ao pleno, quero dicir, unha, digamos, tradición que vostede mantiña na oposición, e creemos que o razonable sería que os veciños que solicitan falar no pleno puderan facelo. Ángel, Isto é un pleno. Isto non se pode intervir. É un pleno hoxe, era un pleno antes. Non se pode intervir. Unha pregunta, unha cosa que quero decirche. Pareceme vergonzoso o que está pasando. Somos un partido constituído de maneira legal no que nos presentamos as eleccións e representamos a casi 500 vecinos. Estarnos prohibindo participar no pleno porque vos queredes, sin nada máis. Non me parece normal o que estades facendo. Eu fui contigo nunha candidatura apoiándote, teño 2 familiares contigo aquí de concelleiros e parece mentira o que estás facendo. Eso non se fai o que estás facendo. Ten a palabra o secretario. Sí, o único que se fai é pedir, da conformidade que fai o que establece o regulamento orgánico, é pedir que aqueles que soliciten a intervención no pleno que justifiquen a condición de interesado ou simplemente que justifiquen o punto en concreto que queren intervir cunha motivación, con algo que podamos justificar que non van falar de outra cousa allea ao Concello. Únicamente ese o motivo, a motivación é que en condición de interesado ou que explicar o razonamento de... Non se pode intervir. Isto é un pleno. Isto é un pleno. A ver. Por eso é un pleno, que teria que ser un pleno. É dicir, pois o que hai que darlle voz á xente, nada máis. Vamos a ver. Outro día en Marín botaban a culpa ao alcalde, que vostede sí que aceptaba que nos falásemos. É un decreto da alcaldía. É dicir, Iso que nos dixe a señora Cochón. eu solo pido, estamos... Os veciños, hai un regulamento e hai que respetalos.
E máis, aquí se presentou este mes, o Ateneo de Combarro tamén presentou un escrito que tamén o denega. Aquí non pode falar nadie. E nós representamos a cerca de 500 vecinos. E queremos falar dos problemas do que fixo a día de San Juan Rasó, que cerrou unha calle por interés do negocio, cando non podía entrar unha ambulancia, e que tuvemos problemas. E temos que estar recibindo ese tipo de queixas. Queremos falar dos problemas da obra de Combarro, queremos falar de moitas cousas que nos trasladan os vecinos. Las queixas de concellería. Son 5 minutos para falar. Pois... Vostede que vivo aquí. Aquí só podían falar os de Ence. Pois... Solo podían falar os que vostede incitaba para romper os plenos. Nos vimos a falar 5 minutos. Non vimos a romper os plenos, romper vostede, Se me permite decir, volvo a repetir antes, estamos nun pleno, sería importante guardar as formas, a educación e o respeto a este pleno, que é o máximo órgano de representación dos veciños, e creo que aquí nadie lle proíbe falar a ninguén, senón que o secretario explicou claramente nun informe, é dicir, hai un informe metido polo secretario, donde hai un reglamento aprobado e donde o único que se pide é calquera persoa que queira intervir, é dicir, calquera persoa... Vostede mandou un decreto de alcaldía, calquera túa, non do secretario, non mintas. Eu lle pido que non me interrumpa. Porque eu lle pido que deixa se falar os vecinos. Está cometéndose porque non deixa facer oposición. E non deixa que cerca de 500 vecinos, que esta é a casa de todos, podan falar dos seus problemas, se pode falar da mellora de pollo. Iso que está facendo vostede. Xa para rematar, decir, vostedes o que teñen que ter claro é unha cousa, decir, aquí hai unha corporación e para formar parte da corporación habitualmente ten que recibir un apoio que está regulado e a partir de aí o que non poden pretender vostedes é, e me parece moi ben, e o respeto a eses votos que vostedes teñen e demais. Pero para poder participar como un partido que forma a corporación non é algo que decida nin o goberno. Eu se me deixa falar e non me quere interrompir, é dicir, vostedes o que non poden pretender é, sin ter o apoio legal dos veciños e sin formar parte legal da corporación, é actuar como se fueran un partido propio da corporación. Vale, bien, decir, logo, vostede, o mismo... Non podemos facer unha... É dicir, é que estamos nun pleno, é dicir, o que estamos acometendo ahora mismo xa nin tan siquiera legal. Así non podemos estar. Vale, logo... Aquí nada é legal. O único... Por todo o que vemos, o que llevamos fiscalizado é legal. O único que, decir, o único... Sí. Veciños, o sea, se eles queren falar, pois que se lle permita falar en robos e preguntas e que poidan falar. E logo, despois, simplemente unha matización para o que decía o secretario. Cando nos aprobamos o regulamento orgánico, vostede tamén estaba, porque estábamos todos os partidos políticos que formábamos a corporación, un dos obxectivos que tiñamos precisamente con ese regulamento era permitir a participación da xente nos plenos. Se regulou. E hai un artículo que fai mención o secretario, pero nese artículo non di en ningún caso que non se poida intervir porque non garde relación co asunto. Nese artículo... Ou se é interesado ou ten que motivar de xeito justificado a súa solicitude. Os ciudadáns e asociacións que se integren poderán solicitar artigo 20 intervencións da ciudadanía. Os ciudadáns e asociacións que se integren poderán solicitar da alcaldía autorización, e a alcaldía quen ten que autorizar, para expoñer oralmente asuntos non incluídos na orden do día do seu interese ante o pleno da corporación, inmediatamente antes da apertura de cada sesión ordinaria que se celebre. As exposicións non darán lugar a debate nin a toma de posicións dos grupos. Só se admitirán 2 intervencións en cada pleno. A maiores, logo, se se quere intervir no punto, aí sí que teñen que motivar cal é o interés para intervir no punto. Que foi neste caso ese punto. Estamos, a solicitud de intervención formulouse nos puntos... Entón, eu pediría que, bueno, para que conste en acta, que se lle permita intervir en rogos e preguntas, porque un dos obxectivos que tiñamos e o espírito do regulamento era permitir falar ás persoas que viñesen aquí, porque ao final todos somos libres de falar, de decir, nos pode gustar máis ou nos pode gustar menos, pero no pleno representamos a todos os vecinos. Aquí se vai a tratar todo o mundo igual, é dicir, aquí non se lle proíbe falar a nadie, sino que o único que se pide é que se respete o reglamento, e logo, como hai un reglamento, e conforme a outras persoas que o solicitaron por non cumprir o reglamento, en este caso non se lle permite, pois a postura é a mesma. Se pode, sin ningún problema. Aquí hai 2 puntos, polo que vin un informe a mañán. Un foi presentar fora de plazo. O seu é a idea é, antes de formular o mellor é vir falar comigo, o que queira que queirades presentar, mellor, ou ben está unha maneira é facelo antes do inicio do pleno, ou ben facelo polo medio. Se fai polo medio, o conducto procedimental é outro. Se non se fai, o conducto procedimental é outro. Mellor é
telo claro antes para que... Eu veño a falar da obra Comigo. portuaria da razón e teño que falar con vostede que vou a falar da obra portuaria da razón. No, comigo non. Eu non vou falar... Non sei. No, o formalismo require isto que estamos a falar e eu non teño ningún problema en ver... Sabe o que pasa? Que vostede chegou fai pouco. Que aquí é o número 14 dunha lista destes do PP sin presentar escrito ningún. É o que pasa neste concello. E nós que presentamos escritos, os vecinos que presentan escritos, non podemos falar. Non podemos falar 5 minutos. Ben, Ou tes a opción, se queren, despois... Continuamos. Sí, alcalde, cerrar o tema. Aquí, con reglamento e sin reglamento, a xente falou. Cando había reglamento, a xente que pedía falar, falaba. Cando non había reglamento, a xente que pedía falar, falaba. Entón, de feito, vostede, o que decía antes, traía xente aquí precisamente, pois, moitos casos para crear confusión e moitos casos para condicionar de maneira notable o pleno. Nos chama a atención que agora que vostede é o alcalde manteña esta actitude de non deixar falar. Nos chama a atención. Decir, o único que se pide é que se motive e que se cumpla co reglamento, é o único que se pide. De todas, decir, esperen a que finalice o pleno e... Pero o que teñen que ter claro é que hai un reglamento que se debe de cumplir e non están cumplindo. É dicir, non é algo que arbitrariamente decida, en este caso, o equipo de goberno. É dicir, aquí vostedes presentaron un escrito, primeiro, fora de plazo, e segundo, que non está motivado. Vale, decir, vale, se nos permiten, vamos a continuar co pleno. Vale. Punto 2. Solicitud de bonificación do ICIO, expediente relativo ás obras de renovación de instalación eléctrica e edificación no Carreiro das Veigas número 8 en Combarro. O asunto foi dictaminado pola Comisión favorablemente. Ben. Votamos, non? Sí, non intervencións. Votos a... Sí? Alguna intervención? Sí, a favor. A bonificación do Vale. Punto 2. Solicitud de bonificación do ICIO, expediente relativo ás obras de renovación de instalación eléctrica de edificación en Carreiro das Veigas número 8 Combarro. ¿En alguna intervención? ¿Alguna intervención do Partido Socialista? No, estamos a favor. Vale. Votos a favor? Por unanimidade? Vale. Punto 3. Expediente 2957/2022. Modificación da adenda ao convenio de colaboración entre Portos de Galicia e o Concello para a execución das actuacións de mellora do borde portuario de Raxón. Sí, este asunto debemos ratificar a inclusión no orde do día, non pasou por comisión, así que un carácter previo para a ratificación da súa inclusión. Votos a favor da inclusión? Vale. E agora o punto... Ben. Modificación da adenda ao convenio de colaboración entre Portos de Galicia e o Concello para a execución das actuacións de mellora do borde portuario de Raxón. Vale. Sí, alguna intervención? Sí, respecto a este punto, quería decir que, bueno, entendo que este punto tráese en función do que aprobamos no pleno pasado por as modificacións. No, decir, vamos a votar aparte. Sí, vale, decir, isto é, se recordades, fai, non sei, 2 plenos ou así, habíamos aprobado unha modificación, sí. Logo é corresir as aportacións que fai, en este caso, a propia Consellería de Portos de Galicia, unha serie de puntuacións e aclaracións que fai aí, ese modificado que habíamos aprobado, decir, sería adaptar esas modificacións que nos solicita. O que aprobamos en febreiro. Sí, e agora o que aprobamos outro día que fora o tema da partida presupuestaria ainda ten que vir o que é a modificación definitiva dese convenio. Vale, non, preguntaba porque como non pasou por comisión para ter claro que non tiña relación por o sentido do voto. Ben. Moi ben. Entón, entendo que vai a volver a vir outra vez o convenio para modificar unha nova adenda. Claro, é dicir, nos, na última vez o que fixemos foi as modificacións para ter aportación económica e ora ten que vir o que é a propia modificación. E por que non ven todos xunto no mesmo convenio, pregunto? Esta é unha corrección do que hacíamos anteriormente. Pediron teñen separar eles... É como unha corrección de erros ou algo así. Como pode ver, señor alcalde, os proxectos son complexos, requiren modificacións, requiren cambios, modificados de proxectos.
vostede isto noutra época o denominaba chapuzas. Eu sei que non son chapuzas, sei que forma parte do día a día da acción do goberno, forma parte da complexidade das obras e das necesidades que van surxindo, pero para que vostede se posicione na súa labor que facía de oposición cando nos trouxemos a firmar este convenio, que vostede denominaba estas cousas como chapuzas. Quero dicir, xa van varias adendas, nós somos conscientes de que é necesario facer adendas aos convenios, que as obras surxen inconvenientes, que é moi difícil prever nun proxecto todos os extremos, e cando executas a obra aparecen cuestións que non estaban previstas no proxecto, somos conscientes deso. De feito, como lle teño dito en moitas ocasións, a propia lei establece mecanismos de modificación que requiren modificación de proxecto, algunhas que requiren propia autorización do Concello, algunhas que están simplemente en mans pola pequena relevancia da dirección de obra. Entón, bueno, simplemente creo que debe recapacitar sobre a súa postura que mantiña co goberno anterior, criticando este tipo de cuestións cando son cuestións procedimentais que surxen e que seguirán surxindo. Simplemente eso. Ben, simplemente por aclarar un pouco, é dicir, unha cousa é unha modificación e outra unha chapuza. Son dúas cousas distintas. Votos a favor en este caso do punto 3 de convenio de colaboración con Portos? Todos por unanimidade? Sí? Vale. O punto 4, aprobación inicial do Plan Especial Porto Deportivo de Combarro. Boa tarde a todas e a todos. Neste punto traemos ante o Pleno a aprobación inicial do Plan Especial de Ordenación Portuaria de Combarro na súa versión adaptada á Lei do Solo de Galicia. Non exaxero se digo que a aprobación deste documento é moi necesaria, pero aínda é máis agardada, xa que se producirá 15 anos despois de ser inaugurado o Porto Deportivo. Unha vez rematado o proceso que se inicia hoxe, cando se aprobe de forma definitiva, permitirános ordear e dar seguridade xurídica ás instalacións portuarias e a todas as actividades que hai hoxe e as futuras no ámbito definido na delimitación de espazos e usos portuarios, que é unha superficie que alcanza os 45.317 metros cadrados. E permitirá poñer a disposición do Concello un espazo de 257 metros cadrados na zona comercial para uso de interese municipal, para os usos que se determinen e que en todo caso serán complementarios á actividade portuaria, non lucrativos e acorde á importancia do emprazamento e da súa contorna. Para poñer un pouco en contexto a importancia deste plan especial, gustaríame facer un breve repaso aos antecedentes e ao desenvolvemento das instalacións. Combarro, gústame dicir que é o balcón de pedra dende o que Galicia mira ao mar e dende o que traballa, polo que desde hai séculos tanto a xente mariñeira como as distintas instalacións e o seu servizo son clave para a nosa economía e para a vida da vila. Coa chegada da España das Autonomías, o Estado transfire o Porto a Galicia mediante Real Decreto no ano 1982. En ese momento, a zona de servizo terrestre abarca o muelle de Chousa e a zona da Canteira, cun dique que daba abrigo e que non formaba parte do porto en sí. É a propia veciñanza a que solicita a necesidade de unir a Chousa e a Canteira nunha súa instalación e durante eses anos construense un novo dique de abrigo, distintas edificacións e as naves de deportes náuticos. A principios do ano 2000 construese ese vial de conexión entre o muelle de Chousa e o dique de Abrigo Sur que conecta a ambos extremos polo borde litoral, non? E ao longo desa década, proxéctanse, construense o Porto Deportivo, dándolle a Combarro
un novo punto de unión co mar, mellorando, modernizando as instalacións ao servizo da veciñanza, ademais da pesca, da acuicultura e ampliando a proxección da vila e do concello en sectores como a navegación de recreo ou a deportiva. Esta infraestructura ampliou considerablemente as posibilidades do noso pobo, as posibilidades económicas e turísticas, para o que é necesario tamén o seu desenvolvemento urbanístico. E así, no 2012, redáctase un plan especial de ordenación portuaria que se vai perfeccionando en colaboración entre o Concello e a Xunta, ata que a entrada en vigor da Lei 2 de 2016, a Lei do Solo, que exixe unha adaptación ás novas normas técnicas de planeamento urbanístico. É precisamente esta lei a que fixo necesaria unha nova redacción, unha nova versión do documento, e que é precisamente a que estamos a aprobar hoxe. A evolución do Porto de Combarro é un reflexo da nosa historia, din as crónicas inicios do século XVIII, que eran 535 veciños, 97 dos cales eran mariñeiros. Eses homes deixaron hoxe o legado único que temos en Combarro. Hoxe, 300 anos despois, o Porto de Combarro está escrita unha frota de 81 embarcacións e case 120 bateas que producen 8.000 toneladas de mexilón. Pero parte aquel porto pesqueiro é hoxe tamén un lugar para a navegación deportiva, é un porto de primeira orde para embarcacións de recreo e turismo náutico, é o máis visitado por barcos estranxeiros de Galicia, é parte fundamental do destino de calidade sustentable que hoxe Combarro é o noso pobo, sen perder, por suposto, a súa alma mariñeira. Queremos que Combarro e Poio sigan crecendo de forma ordenada, sustentable, garantindo o emprego e a seguridade xurídica e a prestación de servizo para todos. Este documento é unha ferramenta fundamental para ese propósito e, por iso, espero contar co voto favorable de todos. Hoxe é 25 de xuño, como todos sabedes, Santa Tramunda, e tamén é o Día Internacional da Xente do Mar. E considero que é unha forma de honralos o aprobar este documento e seguir construindo o futuro de Poio mirando por eles e mirando o mar. Grazas. Portavoz Benegas, ten a palabra. Sí, un pouco fío do que decía Rocío, que, evidentemente, cando narra toda esta serie de acontecementos que foron sucedéndose no tempo e todas as accións, pois creo que tamén deixa bastante claro e denota pois todo o traballo que se fixo durante estes 28 anos aquí tamén dentro do goberno, porque para que as cousas se poidan facer tamén teñen que haber gobernos que as xestionen e as poidan facer. Entón, pois despois de que, creo que vostede incluso nos levou incluso moitísimo máis atrás, cousas como que hoxe en día Combarro conviven o Combarro tradicional, esencial, que temos que conservar, co avance que nos proporciona toda a construción dese porto deportivo, no seu momento con moitas resistencias, todo se ha dito tamén por parte da xente que vivía na vila de Combarro, e hoxe poden convivir de maneira tranquila. Dito isto, e sen entrar na parte histórica e nos antecedentes, cando falou vostede na Comisión de Urbanismo e presentou este documento, había algunhas cuestións que nos gustaría ter claras, sobre todo a hora de emitir o noso voto, como, por exemplo, faltaban uns informes que vostede dixo que se iban a completar para o Pleno. Había algúns dos informes que vostede incluso dixo na Comisión, estará recollido na acta, que non estaban feitos e que se iban a completar ata o Pleno. Non sei se se completaron eses informes ou non. Logo o vai aclarar vostede. Había outras cuestións que eu tamén preguntei na comisión e me gustaría tamén que se aclarasen aquí, se pode ser, que cuestións como as zonas de aparcamento, si tamén iban a entrar dentro deste plan, e outra cuestión que tamén me gustaría poñer ahora sobre a mesa, que era todo o que é a zona concretamente a nave de piragüismo, si tamén vai a entrar neste novo planeamento, porque ademais se vai a regular como se van a proceder cos usos, pois o que é o proxecto que tamén estaba destinado para ali, que vostedes tamén saben porque pasou por este pleno.
e, sobre todo, son pues, todas esas zonas dirixidas a aparcamentos que se poideran xestionar dende o propio Concello. E, ademais, eran documentos e peticións que obran nos antecedentes deste expediente. Entón, eu fixenlle estas dúas preguntas, que creo que tamén é importante telas claras. Nese momento non se me contestou e non sei se hoxe me pode dar, pues máis pode contestar esas cuestións concretas, si se van a contemplar, si non se van a contemplar. Bueno, máis alá da importancia do Porto de Combarro, que é indudable a importancia que ten e o que representa desde a perspectiva do desenvolvemento do noso municipio, do propio Combarro, bueno, vostede deixou claro que un proxecto que se levou tramitando durante anos e que foi completando o que hoxe temos ali, dun destos proxectos que decían vostedes que non se había feito nada. Bueno, pois isto é unha das cousas que non se había feito, o Porto de Combarro. Bueno, pois é unha das cousas máis que lle deixamos feitas, como este plan especial, que se levaba traballando en el desde hai tempo, coa complexidade que tiña de xestionar con Portos de Galicia e co propia Costas do Estado, que planteaba unha actuación previa que tiña que facer portos para a delimitación da zona portuaria, e por eso ahora ven isto aquí. Mais alá da relevancia que ten o proxecto e máis alá da importancia que ten de cara a organizar e a regularizar todo ese espacio, hai unha serie de cuestións técnicas que me preocupan. No documento fai referencia á altura de sótano a efectos de computar superficie e fala de 1 metro, cando realmente na práctica son 1,20 metro. Isto pode ocasionar problemas de cara ao futuro en canto a como se considere ese sótano. Si supera 1,20 metro, ademais, tal e como ven recollido no planeamento do noso municipio, é un tema que deberían resolver de cara á aprobación definitiva, porque pode ter consecuencias cando se otorguen as diferentes licencias da actividade. Logo, outra cousa que nos preocupa é o local de cesión. Este local de 257 metros cuadrados, inda que os técnicos fan referencia a que debería ser superior en canto ao 10% de aproveitamento lucrativo de todo ese espacio, e o que botamos en falta é ese compromiso de continuidade no tempo, máis alá das diferentes concesións. O feito de que veña recollido e comprometido por Portos sería importante para garantizar que non teñamos que ter un debate perpetuo e eterno con respecto á cesión dese espacio municipal que vai a permitir generar pois un espacio cultural, turístico, un centro de interpretación turística, un centro de atención turística, e que é fundamental para o entorno de Combarro, posto que o que temos actualmente está no casco histórico, nun entorno, xa cando entras aí, pois realmente xa tes unha visión global do que é Combarro, por lo tanto, o feito de que estuvera no Porto facilita tamén que os propios visitantes teñan un acceso máis directo e se lle dé información precisa do que é Combarro e do que tamén o propio o resto do municipio, dos puntos de interés do resto do municipio. Outra cousa que me preocupa é a altura das naves que se recollen neste plan especial. Fai referencia a que se permiten naves de 9 metros, cando na práctica as naves que están executadas teñen algunhas 5 e outras algo menos de 7 metros. Creemos que 9 metros pode generar un impacto excesivo no entorno de Combarro, os propios técnicos o refiren así, e creo que tampouco é necesario, é dicir, veñen acotadas en alturas como 2 alturas, baixo e unha, polo tanto 9 metros nos parece excesivo e podría dar pé que no futuro se fixera elementos que puderan generar un impacto excesivo sobre esa zona claramente sensible desde a perspectiva de patrimonio e histórica. Logo tamén botamos en falta un entorno de servizos públicos, de aseos, que entendemos que debía vir recollido. De feito, ali xa están ubicados uns aseos públicos e entendemos que deberían vir recollidos estes usos para garantizar a continuidade no tempo destas instalacións
bueno, é algo que se pode asumir perfectamente de cara á aprobación definitiva e que teñen unha solución fácil. E logo hai un local a maiores sobre edificabilidade que estaba prevista en orixe de 75 metros cuadrados dun local destinado a cantina, fai referencia, que nos gustaría que nos explicara en que consiste eso, onde iría ubicado e a que supón exactamente ese espazo, porque ademais, bueno, pues, entraría a competir directamente cos propios locales que se desenvolven na zona portuaria, non? Bueno, facía vostede referencia a que un novo documento, bueno, é o documento de plan especial, non hubo antes un documento anterior, facía referencia a que a lei do 2006 representa modificar o plan especial. Bueno, o plan especial é necesario desde o origen do propio Porto, non ven motivado por a lei do 2016, sino que ven motivado pola necesidade de organizar os diferentes usos da zona portuaria, como recolle tamén a aprobación inicial do Puerto. Este é un documento que debía ir en paralelo á propia construcción do Porto, pero, bueno, por diferentes dificultades que había desde a perspectiva de portos e desde a perspectiva de costas, non foi posible aprobalo ata o día de hoxe. Gracias. A compañeira Margareta non me comprendeu ben na comisión. O que comentaba é que, en canto aos informes, dicían que había algunhas cuestións que se irían traballando sobre a continuación, paralelamente coa tramitación. Era o que dicía os informes das nosas técnicas. Elas mesmas o expresaban. Por aí va a conversa da comisión, que non era inhabilitante nin paralizante da tramitación, porque eran traballos que se iban a facer durante a tramitación do plan especial. As zonas de aparcamento que facía alusión, que certamente estamos falando dunha superficie moi ampla na que están incluídas as zonas de aparcamento, e que este goberno ten idea dunha ordenación determinada do aparcamento. Por eso sí se van a establecer uns aparcamentos en superficie, pero non collemos expresamente os antecedentes que estaban en relación aos aparcamentos, porque, bueno, é unha superficie que hai aí e sobre a que se vai a traballar, sobre a que vamos a traballar de cara á aprobación definitiva. Estamos, como dicía, nesta fase de aprobación inicial. Que supón? Supón que se van a establecer un período de alegacións, se vai a continuar traballando. Sorpréndeme, non sei se é porque igual non lle dou tempo de cara á comisión a compañeiro do Partido Socialista, porque na comisión non tiña ningunha cuestión. Entonces non sei se non o pudo revisar de cara á comisión. Todas as dúbidas ou as cuestións lle xurdiron agora, pero de todas formas esas cuestións técnicas que lle preocupan ao compañeiro do Partido Socialista xa reflexan as nosas técnicas, e elas mesmas son as que fan alusión a esas alturas das naves. Son as nosas técnicas municipais nos informes deste Concello as que falan desas alturas, e algo sobre o que se vai a traballar, que para nós as alturas, os 9 metros é demasiado, e aí está a opinión do Concello, que é sobre a que vamos a traballarnos, non? En canto ao local de cesión, pois o debate o que decía que lle preocupaba o local de resultado para este Concello, dende logo que a preocupación quedará completamente resolta
coa tramitación definitiva deste plan especial, porque estará incluído ese local. Bueno, eu penso, o que digo é que tanto os veciños, os patróns, os mariñeiros, os empresarios, toda a xente que está involucrada no porto de Combarro merece unha seguridade xurídica. Esa seguridade de que as actuacións, as actividades económicas que ali se desenvolvan está amparada. Está amparada e para eso é imprescindible a aprobación deste documento, que agora o que traemos aquí é o inicio, a aprobación inicial. E despois, sobre esta aprobación inicial, se traballa. Sigue habendo reunións de traballo desde o Concello con Portos para, estas discrepancias, estos asuntos que non son todo acordes que nos consideramos, limalos, non? Entón, aí tamén poden vostedes, en esa fase de alegacións, conclúo, alcalde, facer as súas aportacións, pero, como xa digo, é un paso importante que todos sabemos, e vostedes tamén saben que é fundamental, polo tanto, coido que día mellor que hoxe, para levar adiante dunha vez esta aprobación inicial do plan especial do Porto de Combarro. Sí. Sí. A ver, eu que voto de menos é que, escoitando a Rocío, ao final, un pouco, o que entendo é que aquí se veu traballando, se viñan facendo unha serie de xestións, se elaboraron, porque aí están os antecedentes, vostedes traballan sobre o que xa hai feito, por decirlo así. E agora, vimos aquí ao Pleno a aprobar o que xa hai feito, porque, estaba pendente de autorizacións sectoriais, do visto bo de Portos, e agora vimos aprobalo. Moi ben. Entonces, aquí o que estamos é facendo un trámite. Eso xa o sabemos. Eu o que voto de menos é o plantexamento e o plan, que van a facer ou que obxectivos teñen vostedes como goberno, porque para iso non necesitamos iniciar o trámite, iso xa temos que sabelo unha vez iniciado. Entón, cando lle fago preguntas, ou, por exemplo, o apuntaba tamén o compañeiro Gregorio, falaba de, efectivamente, se contempla a cesión dese local que vai a estar destinado para uso local. Importante tamén saber para que o vamos a destinar, porque é importante que teña uso cultural ou que teña uso turístico, que dé respostas necesarias a cuestións importantes para Combarro. É importante saber tamén, por iso lle preguntaba, a nave de piragüismo ou incluso outros locales que poida haber, como se vai a permitir desarrollar os deportes náuticos en Combarro, que tamén é unha parte importante e esencial, como se vai a desenvolver todo o que é o tráfico e a ordenación do tráfico en Combarro, si cando se vai a facer esa ordenación se vai a ter en conta permitir espazos concretos para residentes, agora que xa vamos a telo no novo planeamento, é dicir, unha serie de cuestións que como goberno voto de menos as explicacións. Porque, claro, o fácil é vir aquí e decir, isto está feito, vimos aquí e facemos o trámite. Claro, pero que é o que queremos? Que obxectivos que queremos conseguir? Donde queremos dar resposta? Eso é o que falta. Entón, a min, desde logo, o que denoto é unha falta de proxecto, unha falta de miras e unha falta de plantexamento. Porque o trámite, Rocío, xa sabemos que é o que vostede nos di. Facemos alegacións. Eu creo que agora se abre o plazo de alegacións, pero alegacións vai a estar a exposición, non é o plazo de alegacións anterior, é o plazo de alegacións para calquer persona que queira facelo. Non son as alegacións anteriores a esta presentación. Ese plazo non o hubo. Dito isto, o que quero decir é que este grupo vai a votar a favor, porque entendemos que é unha ferramenta necesaria, pero votamos de menos, dende logo, proxección, proxecto, planeamento, obxectivos do que vostedes queren desarrollar en Combarro. Dende logo, non llos escoitei decir.
Sí, a ver, Rocío, non me contestou a nada do que lle preguntou, me pasa como nas comisións. A ver, aquí había un documento. Ese documento, vexo que hai modificacións con respecto a él que son sinxelas, pero me gustaría aclaralas. O dos 9 metros di vostede que considera que é moito. Bueno, pois perfecto. Entón estamos de acordo en que sería interesante correxir desde a aprobación de inicio a aprobación definitiva esa altura que prevé o plan especial. Estamos de acordo. Logo, con respecto ao local que está incluído de 75 metros, non é que vai a estar, non, está no documento, queremos saber por qué e para qué. Simplemente o mellor, ten todo o sentido do mundo. Queremos saber cal é a finalidade dese local e para que se inclúe nesta aprobación inicial. Logo, a aprobación de inicio non é un empezar a traballar, non. A aprobación de inicio é o remate do traballo. Logo, hai un proceso de modificacións pouco significativas que se poden incluir nesta fase de presentación da alegación. Se pode haber elementos que se poden alterar que non sean significativos, porque se foran significativos habría que retrotraer o proxecto, facer unha avaliación ambiental. Por certo, a avaliación ambiental é a mesma que estaba aprobada de antes, porque precisamente as modificacións que hai non son sustanciais. Polo tanto, me preocupa ese local. O mellor estamos de acordo, pero díganos para que é, por que e cal é a utilidade. Creo que sería útil pois recoller a ubicación dos servizos municipais. Creo que evitamos problemas de futuro, porque seguramente daqui a varios anos pois habrá que mellorar as instalacións de aseos e habrá que, e así xa veñen recollidas, co cual o Ayuntamento tería autonomía perfectamente para albergar esos usos municipais. Logo que falaba Marga con respecto ao desenvolvemento dos estacionamentos, bueno, pues eso virá nunha situación posterior que se someterá a debate e cada un dará a súa aprobación. En calquer caso, o documento basicamente é o que había, por lo tanto estamos completamente de acordo. Me surxen estas cuestións que entendo que son importantes, o do metro 20 para a consideración de sótano do estacionamento, creo que evitar problemas de futuro. O tema dos 9 metros, polo que vostede di, está de acordo, xa as técnicas o fan referencia, como eu decía, por certo, parece un impacto importante, vexo que está de acordo, co cual compartimos esa preocupación. E logo, o do local é algo que é novedoso e nos gustaría saber por qué e para que se inclúe. E nada máis, é dicir, importante que se conclúa este expediente, precisamente, como decía vostede, pues, para que os diferentes usos que alberga ese porto pues, podan contar con a preceptiva licencia municipal. Este é un documento que redacta Portos de Galicia e que o Concello de Pollo somete a aprobación. E o Concello de Pollo ten a potestade de poñer, cuestionar e poñer propoñer alternativas, propoñer novas solucións ou incluso prever problemas de futuro, porque Portos descoñece o funcionamento diario do Porto de Combarro. E logo, me gustaría unha referencia máis clara e directa con respecto á continuidade no tempo do local de cesión municipal, ese local de 260 metros cuadrados que permitirá generar unha oficina de turismo e que creemos que, se o definimos ben no plan especial, no futuro, cando se volva a sacar a nova concesión de xestión do porto, non estemos outra vez debatindo cal é o local onde se ubica e se o Concello ten dereito a ese 10% lucrativo, que non hai ninguna dúda, desde logo, porque xurídicamente está aprobado tanto no convenio inicial do desarrollo do Porto de Combarro, pero Porto sempre tiña certa tendencia a marear con este tema. Por lo tanto, creo que debería haber mellor recollido esa importancia de que se prolongue durante toda a vida útil do porto ao marxen das propias concesións. Gracias. Sí. Bueno, a mí
bueno, resultame un pouco sorprendente, non? Cando din que estaba todo feito, que isto é un trámite, pois será, pero nós o que traemos aquí son feitos, que é aprobación inicial do plan especial de ordenación do Porto de Combarro. Feitos. É un trámite, bueno, un trámite, pero se non se fai isto, os veciños non teñen garantías. Precisamente iso a necesidade que teñen os nosos veciños, garantías, e os usuarios do Porto, que desexan facer a súa actividade de forma reglada. E a única forma de facelo é aprobando este plan especial. Realmente, non sei por que din que non teñen claro o noso proxecto, porque nós o que temos claro é que o noso proxecto ten un respaldo mayoritario da veciñanza. E nós estamos cada día facendo, cumprindo cos nosos obxectivos, que son as nosas metas, os nosos obxectivos, as nosas promesas, e ademais facemos as cousas que vostedes tiñan que facer, pero por unha cousa ou pola outra non chegaron a facer. Polo que queiran. Poñan a circunstancia que máis lles apeteza, pero a modificación puntual das ordenanzas de edificación do noso pexón levaban desde empezaron coa idea no 2011, o expediente empezaron no 18, quero dicir, como vostedes queiran, o caso é que chegamos e o fixemos, e o aprobamos. E agora mesmo aquí estamos no mesmo trámite, é dicir, na mesma situación, aprobación inicial, sí, que vai aportar as garantías a nosa veciñanza, aos empresarios, aos mariñeiros, a xente usuaria do Porto. Esa é a realidade. Entón, botan en falta un proxecto máis claro, unha explicación. Bueno, vamos a ver, non vamos a empezar a casa polo tellado, é dicir, non vamos a empezar dicindo a que vamos a destinar a que uso lle vamos a dar o local que lle corresponda como cesión ao Concello de Poio. Non, o primeiro que hai que facer é finalizar a tramitación, ter ese local xa en posesión do Concello, e entón é cando nos encargaremos, como lle dixen en comisión, de o uso que lle damos. Eso é o que temos claro. Vamos por partes, vamos fase a fase, paso a paso, ata a conseguir o que necesitamos, que é que os nosos veciños, que os nosos empresarios teñan garantía, estabilidade, seguridade no Porto de Combarro, e eso só van a ter coa aprobación inicial e posteriormente definitiva, por suposto, deste documento. As cuestións técnicas, pois claro que hai discrepancias, pois bueno, pois neso se perfila, e neso se negocia, debate, demais, hai as alegacións, pero o importante é ter un instrumento que os veciños teñan esa estabilidade que lle aportará a aprobación inicial deste plan especial. Como dicía, e non me quero estender, bueno, este é un momento de exposición. Obviamente, teñen vostedes a disposición todos os documentos do plan especial, donde as alturas, todo isto que falaba o representante do Grupo Socialista está detallado. Entón, quero dicir, se hai algunha cuestión aí, lendo ben en profundidade, pois teñen todo especificado. Pouco a pouco faise o camiño, estamos no bo camiño. Espero contar con todos para que neste Día Internacional da Xente do Mar poidamos ofrecerlle as garantías que necesitan. Sí. Votamos. Votos en contra. Abstención. Votos a favor. Vale. Simplemente como apunte deste punto, e que estuve escoitando atentamente a todo o mundo, me sorprende moito cando escoito aquí a preocupación da continuidade no tempo,
cando en vísperas de eleccións se foi a facer unha foto algún grupo ou dous grupos ao propio Porto cando era o momento de maior perigo do Porto Deportivo de Combarro, en 15 anos. Cando estaba nun momento que realmente próximo a perder a concesión do Porto. Logo, é unha pena que todas esas preocupacións que eu comparto, que debemos estar todos, pois eso, decir, expectantes, intentar aclarar e demais, pero que esa preocupación pola continuidade do tempo non se tuvera cando se vai a facer unha foto, me imagino que polas propias eleccións e demais, cando estábamos correndo o risco total de perder a concesión dese porto. Logo, aquí parece que o traballo que non se fai nada, que, bueno, pero que sí, e como se dixo aquí, pois é unha pena, se todo era tan fácil e tan doado, en 15 anos, pois seguramente é moito máis fácil de que facelo que nun só ano. Nos o que vamos a seguir traballando para solucionar problemas. O Porto de Combarro está claro que ten un problema e o problema se ve claramente. É dicir, todos os locais prácticamente están vacíos. E seguramente algo ten que ver a propia seguridade xurídica que ten este porto. O que vamos a facer nós? Dicir, home, eu non sei se é doado ou non. Supoño que doado non debe ser cando levamos 15 anos esperando por este documento. Pero que si vamos a traballar con responsabilidade. E neste plan entra todo, é dicir, había unha preocupación aí excesiva do portavoz do Partido Socialista, hai un local de 70 metros, claro, é dicir, é que é todo ámbito, hai galpóns de moitos anos, hai de todo, é dicir, nos o que vamos a ser totalmente transparentes, se aproba de forma inicial e cada veciño, cada grupo, quen queira, vai poder facer as alegacións e as exportacións que quere. Nos, o único que nos vamos a preocupar é, unha vez máis, de buscar solucións a problemas históricos. Moitas gracias. Alcalde, me deixa contestar a alusión directa que fixo. Cal foi a alusión? O que di da foto. Ah, sí, sin problema. A ver, o da foto non é unha foto, era un proceso para que o local se cedera ao Concello, definir cal é o local, e máis, nese proceso mediou Portos de Galicia, vale? Porque desde o Concello se exixía a posta a disposición do local e mediou a propia Portos de Galicia a través de Presidencia, que foi quen contactou coa empresa concesionaria para a cesión do local. Por lo tanto, eso que di vostede da foto, bueno, en fin, foi unha parte do seu discurso de enfangar. Con respecto a outro extremo que falaba de a situación do Porto, é unha situación que xestiona Portos de Galicia, concesionaria, eles sabrán a seguridade xurídica que teñen, sabrán en que términos fan a concesión, e se as concesionarias lle é rentable ou non lle é rentable, e os conflitos xudiciais durante anos e décadas que ten entre a concesionaria e Portos de Galicia, un problema de Portos de Galicia non vai a ser a culpa deste portavoz, o que faltaba. E con respecto ao resto, non me contestou a que se destina os 75 metros cuadrados, eu non lle preguntei por o uso do local municipal, porque entendo que o uso é un uso para locales municipales, e o Concello é soberano para destinalo a uso que eles queiran. Nos tiñamos unha visión que é destinalo a uso turístico e cultural, pero vostedes son soberanos para facer o que consideren. Pero eso non é un problema. O que me preocupa é o que lle preguntei foi por este local de 75 metros cuadrados que é a maiores e que é novo, simplemente. E ao mellor estamos de acordo que lle decía, pero me gustaría que non me contestara, que non me contestou. Ben, eu creo que a veces o que hai que facer é estudiar un pouquiño os documentos antes de falar, intervir, porque o mellor ese local do que fala dos 70 metros igual é máis antigo que o propio Porto Deportivo. Logo eu o que lle recomendo é, porque vostede está falando de algo que decía ya antes aí polo baixo a súa compañeira, non saben cal é, nós sí que sabemos cal é, o que non sabe vostede o que está falando, porque vostede debe pensar que son 70 metros dentro do Porto Deportivo, logo vostede non sabe nin do que fala. Sei perfectamente cal é, e me gustaría que dixera por qué, pero non o di, claro. Vostede, bueno, se falamos de non enterarnos, veña un día unha comisión, un día vamos a gravar a comisión, pode gravalas, e vamos a publicar para que vexan o que se enteran. Pode gravalas. Moi ben. Moi ben, nos seguiremos buscando solucións a problemas históricos que vostedes en 15 anos foron incapaces. Seguinte punto. Moción BNG, punto 5. Revisión de precios da concesión do contrato de xestión de servicio público e prerrecollida, recollida, transporte e transferencia de residuos sólidos urbanos, limpeza viaria, lavado de limpeza de contedores no termo municipal de Poio 2024. Sí, está tamén
Neste punto no le doy tamén hai que ratificar a súa inclusión que non foi dictaminado por comisión. Votos a favor? Faltamos aquel. Moi ben. Vale. Sí. Sí, intervencións. Marga, unha intervención? Sí, pensei que ibades a facer algunha explicación. Non... Sí, decir, vamos a ver, nos, o que traemos aquí neste punto é a revisión dos precios, decir, que vai polo propio contrato, e o ano pasado veu no mes de xullo, se non me equivoco, e este ano ven ahora neste mes, e estamos, en este caso, como ven, acompaña o informe da intervención, o único que estamos facendo, pois, en este caso, dar trámite a unha legalidade e a unha solicitude da propia empresa e que ven recollido no propio contrato que se subscribe o 20 de maio de 2015. Ben, nos entendemos que con esta revisión de prezos vai a supoñer unha subida na tasa do lixo. Dos veciños? Vai a supoñer unha subida no que nós temos que pagarlle á empresa concesionaria con respecto ao que tiñamos que pagar nun inicio. Nos Concello, por suposto, claro, por suposto sí, decir, a tarifa dos veciños en principio non. Ben, pero entón, vou a intentar explicarlo por partes. Vostede di que isto non vai a supoñer unha subida a tasa dos veciños, sí que vai a supoñer un incremento con respecto que se lle estaba pagando á empresa concesionaria. Vostede di, ademais, que se fai para facer cumplir unha cláusula que está no pliego. E a miña pregunta é se vostede, ademais, que era o primeiro que decía, que criticaba e que dixo, porque, bueno, en palabras da súa anterior intervención, decía que vostedes estaban aquí, que viñan con transparencia para solucionar problemas, e a súa voceira tamén decía que, bueno, que vostedes tiñan un proxecto avalado polos veciños. Ben, vale, bueno, a democracia, como digo sempre, non remata nas urnas, empeza nas urnas. Entonces, bueno, vostedes gobernan para todos os veciños de Poio, os que lle votaron e os que non lle votaron tamén. Pero, mire, unha cuestión, vostede, como ben decía, presentouse con un programa e no programa prometía unha serie de cuestións que non se veñen cumplindo. Como, por exemplo, unha das cuestións que prometían era unha baixada do lixo. Non se dá esa baixada do lixo. Pero é que, ademais, vostede, en anos anteriores, se podemos recopilar todas as notas de prensa, acusaban a empresa de que non cumplía, de que se estaban saltando todas as cláusulas. Vale, vostede ahora mismo di que efectivamente hai unha cláusula que hai que cumplir. Vale, e eu no pleno pasado truxen o pleno e agora volvo a poñelo sobre a mesa porque estamos no punto que cal era o motivo de por que a empresa concesionaria neste caso valoriza e ademais na documentación pon que o contrato iniciouse en xuño de 2015, 8 anos, xullo de 2023. Cal é o motivo de que, porque vostedes, igual que se cumple esta cláusula, non se cumpre a cláusula de renovar toda a flota, de facer a renovación que, ademais, que ten que facer a empresa, porque o pon no pliego e hai que cumplilo. Entón, digo yo porque unha das promesas que vostede dixo xa non a está cumplindo, vostede dixo que iba a baixar a tasa do lixo, non a baixa. Vostede dixo outro día que iba a correxir todas as irregularidades que vostedes decían que tiña esta empresa e polo de pronto agora xa no cumplimento desta tasa hai un incremento que vostedes van a pagar. Bueno, vostedes están aquí, hai cuestións que vostedes poden cambiar. Entonces a min o que me preocupa é por que esa cláusula tan importante, que igual de importante que esta, non se está levando a cabo. E aproveito que estamos no punto para poñelo sobre a mesa. Sí, bueno, o problema que ten o señor Moldes con respecto ao tema da empresa concesionaria da recollida de basuras é que escupeu moito aire, non? Claro, e agora é víctima das súas propias palabras e de todo o que dixo, o que está recollido na hemeroteca e o servizo realmente, bueno, pues podemos ver que non só o servizo de recollida de basura, sino o Concello nunca estuvo tan abandonado como agora. É evidente, recoñecido por todo o mundo, son as queixas máis habituais.
que temos. Si nos ceñimos estritamente ao punto, que como se ten dito, é a aplicación dunha cláusula, pero neste caso hai un problema no tema do cálculo. O cálculo se facía en función do coste de Sogama, que é unha das variables da fórmula que establece o pliego para determinar cal é o custe para a revisión de prezos. E, de feito, como Sogama non presentou este ano ningunha factura, sorprendentemente, por a xestión dos residuos do municipio de Pollo, pero non só do municipio de Pollo, é dicir, non presentou ningunha factura en ningún concello, porque, non sei, nos tememos que ao mellor está pensando nunha actualización de precios e que ao mellor o fai con carácter retroactivo, porque non se entende que non emitira facturas dende xaneiro ata aquí, cando periódicamente Sogama si o facía. Entón, ao mellor, como era época electoral, non interesaba aplicar a subida, agora modifican o custe do servizo e facturan con carácter retroactivo. Eso sería unha absoluta tomadura de pelo. Pero isto pasa na miña mente maquiavélica, esperemos que non sexa certo. Pero se nos ceñimos ao cálculo da fórmula para a revisión de precios, esa variable que é o coste do servicio pola xestión de Sogama non o temos. Non somos capaces de determinar cal é o valor deste ano do custe de xestión. E se aplica a interventora con bo criterio, aplica o do ano pasado. Pero claro, o do ano pasado non é o coste deste ano. Pois aí seguramente haya diferencias e ao mellor haya que revisalo. En calquer caso, señor Moldes é víctima de todo o que dixo cando estaba na oposición, de todo o ruido que fixo co tema de Valoriza. Sabemos que vostede era partidario de outra empresa e cando o Tribunal Administrativo determinou que a empresa que tiña que ofertar o servizo era Valoriza, vostede non lle gustou porque contaba ou tiña a ilusión que fora a empresa que inicialmente iba a facer o servizo e, pois fixo un verdadeiro ataque directo á xestión desta empresa, un ataque brutal con respecto a moitos aspectos. Ahora vemos que realmente o que facía unha xestión rigurosa do control dos pliegos era o goberno anterior e vostede non o fai. É máis que evidente, non hai que nada máis que ver os resultados do que acontece co servizo e co acontece con outras moitas cousas, non só co servizo de recollida de basuras. Sí, un pouco o fío da miña intervención anterior. Eu creo que aquí se está facendo unha actualización, pero non se está facendo a actualización a que correspondería. Non sei se eso quere decir que é unha encuberta de unha posible subida da taxa do lixo para os veciños de Pollo. E volvo a decir o que dixen antes. Vostede, cando estaba aquí na oposición, intermitentemente, constantemente, decía que a empresa incumplía, que había que exixirlle. E máis, nós sempre seguimos as exixencias que marcaba o pliego de condicións. En moitas ocasións, non sei se se está rindo, pero era así. E incluso chegando a sancionar a empresa por algúns incumplimentos, como ten que ser, porque se incumple hai que sancionar. E agora que vostede ten a oportunidade, porque aparte todo o que decía cando estaba na oposición, agora que vostede é alcalde ten a posibilidade, porque ora ten a posibilidade de decir, oiga, pois vostedes me teñen que renovar toda a flota e vostedes teñen que facer constar o que consta no pliego, porque leva un ano caducado. E agora non o fai, pois agora sí que ten a posibilidade de facer precisamente iso que pedía na oposición, porque cando estaba na oposición pedía ou decía cousas que ademais non eran reais. A pesar diso, cando detectamos algún incumprimento, se sancionou a empresa Valoriza, en este caso, unha cuestión tan importante como é que renoven a flota, que renoven todos os contenedores, é algo que ten que facer porque levan un ano e non fixeron absolutamente nada. Partido Socialista.
Sí, nada máis. Sí. Ben, decir, este grupo, o grupo, en este caso o grupo do goberno, pensa o mesmo que pensaba na oposición, o mesmo. Non sei se vostedes ora cambiaron a súa opinión, decir, antes decían que o facía moi ben e ora non sei se o fan moi mal. Decir, nós pensamos o mesmo. E o que pensamos é que o servicio de recollida do lixo do noso concello é moi mellorable e debe ser moi mellorable. E por eso lle exixiremos e exiximos á empresa que ten que cumplir as condicións e cumplir o contrato. E como ben di vostede, fai un ano que tiña que estar, efectivamente. E que vostedes xa, un ano antes de facer os 8 anos, xa deberían de ter todo eso traballado para que aos 8 poder eso. Ben, nós o que lle podemos asegurar é que llevamos a exixir á empresa todo o que pon o contrato. Todo. Reposición de vehículos, reposición de contedores, é dicir, adaptados, porque moitos incluso podrían estar anticuados e adaptados ao que é a normativa legal, e iso o vamos a facer. E o estamos facendo, Decir, logo, o que ten que ter vostede claro é que nós, como equipo de goberno, se lle vai conforme lle exixíamos antes na oposición, cando vostedes decíamos que non, que mentían e que demais, en este caso, o vamos a facer igualmente estando no goberno. Igualmente. E iso que lle quede claro. Si o contrato di que teñen que, en este caso, pois repoñer os camións, o teñen que facer. Si di que teñen que repoñer as furgonetas, o teñen que facer. E si di que teñen que repoñer os contedores, o teñen que facer. Pois, decir, nós o temos claro, e si está exixindo a empresa. O que máis? Se están mantendo as reunións periódicas e demais para que nos pasen as características dos vehículos que queren poñer, pero lle podo asegurar que a nosa idea é que en pouco tempo que todas esas condicións estén cumpridas. Coa reposición de vehículos, contedores e demais. Tamén é certo, é dicir, hai outras cousas que están sucedendo, por exemplo, hoxe mesmo, que mesmo tuven que, en este caso, chamar a propia policía, donde estamos encontrando pois, cada vez máis vehículos, camións que están desfacendo de especie de chatarra ao lado dos contedores, están tirando todo por fora, neveiras e demais, e que é unha realidade que estamos sufrindo nós e outros concellos e todos os concellos, é dicir, incluso coas matrículas dos propios vehículos, pero en moitos casos pois son incluso persoas que non incluso están non son deste país e hai bastantes para localizalas e demais. É unha realidade, é dicir, Iso vivíamos nós, sí. a falta de convivencia cívica. A diferencia é que vostedes botaban a culpa ao goberno da falta da convivencia cívica. Nos entendemos que, bueno, que cando hai unha falta de convivencia cívica non toda a culpa ten o goberno. En cambio, vostede sí que apuntaba e facía política coa falta cívica de moita xente. O que fixemos antes, cando vostedes decían que é mentira, o mantemos agora. Cousa que vostedes antes o que negaban, ahora o recoñecen. Logo, nós vamos a ser igual exixentes do que éramos co servicio de recollida, coa concesionaria, cando estábamos na oposición, ou vamos a ser igualmente ahora no goberno. Non teña dúbida disso. E o saben, Nos nunca dixemos que a empresa, os que viñan aquí e decían que había irregularidades, que se había contratos, bueno, dixeron unha serie de cousas que un nin vou a repetir. Nos non o decíamos, o decían vostedes. E as mantemos ahora no goberno. No, as decían vostedes, bueno, pois algunhas igual ya as teño que traer aquí e lelas, porque, bueno, algunhas, si me di usted que mantén algunha das cousas que dixo, entonces nos seguimos mantendo o mesmo. Nos o que mantemos é que cando hai un pliego e hai unha serie de condicións, a empresa os ten que cumplir, da igual a empresa que sea, ten que cumplilo. Vostede, moitas veces, aparecía con cuestións que ni sequera se recollían no pliego. Cuestións como as que acaba de decir agora. Ese discurso de convivencia ciudadá está moi ben, pero, claro, antes os culpables éramos nós, éramos culpables hasta de cando chovía, incluso. E agora, claro, pois temos que entender que, claro, pois evidentemente hai unha falta de convivencia cívica, hai que aprender a xente, educar a xente para que se xa máis respetuosa con medio ambiente. Todo iso o sabemos. O problema é que vostede facía algo que non estamos facendo nós. Nós non lle estamos botando a culpa a vostede diso. En cambio, vostede sí o facía con nós. Esa é a diferencia. Ben. Eu, decir, hai uns turnos, decir... Eu falei unha vez... Dúas veces. Sí, falei dúas veces. No. É que volveu ao principio, pero é un problema de presidencia. No, decir, fixo dúas intervencións. No.
Home, a segunda non intervín porque voltache ao origen. Nada, non hai problema. Vale. Vamos a ver, eu, está o vídeo, como por sorte se grava, eu lle pregunto, vai facer vostede a súa intervención? Non. Pero que non me pertenecía esa intervención. Porque acababa de falar, non me pertence. Vostede empezou... Volvo a facer o mismo, é dicir, empezou Marga, que non pasa nada, que lle vou dar a palabra. Empezou Marga, faleu e volveu a pasar a Marga. Lle preguntei a vostede dixo que non. Lle preguntei a Marga dixo que non. Alcalde, porque non era o meu turno, porque acababa de falar. Moi ben. Pero mira o vídeo. Miro. Podo estar equivocado. Miro, é dicir, é o seu turno porque Marga rechaza falar e vostede rechaza falar, é dicir, na segunda tanda de intervencións. Pero eu decido falar da miña intervención na última intervención. Vale, bueno. Facía referencia a vostede a que tíamos que vir traballando un ano antes. Non, é dicir, hai un pliego que establece as condicións e as condicións se teñen que cumprir tal día. Si se cumplen, perfecto, e se non se cumplen, o Concello ten que actuar. Di vostede que vai a ser igual de exixente que cando era na oposición. Vale, pois pasou un ano. Nese nivel de exigencia, supoño que habrá remitido moitos requerimentos á empresa. Supoño que hai requerimentos que o propio secretario informaría sobre o cumprimento ou non do pliego. Supoño que os servizos técnicos teñen informes sobre o cumprimento ou non dos pliegos. Pedímolle acceso a toda esa documentación porque entendo que vostede sea igual de duro agora que antes, polo tanto, queremos ver todo o que fixo neste ano, ni máis ni menos. Un ano. Entón, supoño que está completamente testado todo o incumplimento que di vostede e supoño tamén que lle habrá requerido por activa e por pasiva o tema este. Por lo tanto, pedimos acceso a esa documentación. Sería grave ou quedaría en evidencia se non existira tal requerimento. Sería tremendo porque desa dureza é a dureza diante do micrófono, pero a realidade é ben distinta. Por lo tanto, traballado nada, cando se incumple e cando se solicita o cumplimento, supoño que esos requerimentos existirán, por lo tanto, que se nos dé traslado, e logo o tema da chatarra. O tema da chatarra é un problema desde os romanos, é dicir, desde a Edade de Ferro, me atrevería a decir, que hai tema de chatarra. É un problema que existiu sempre, un problema é que vostede, a culpa era nosa, inda que non éramos xente de outro país, como define vostede, a realidade é que agora está todo cheo de basura e cheo de chatarra, que eso xa non depende da empresa Valoriza, nin depende da xestión da concesionaria, sino que depende da propia acción do goberno en canto a organizar esas recollidas, a vixiancia, o control, pero o que está pasando é un absoluto descontrol. Por lo tanto, o problema que hai de chatarra e de abandono de enseres é un problema que existiu sempre, pero antes, a pesar da dificultade que habría, co que había no monte, se loitou para que se deixara de botar no monte, se conseguiu de maneira significativa que non se botaran restos de obra no monte, que eran un gran problema a través de multas e a través de identificar quen o había botado. É un tema que se reduciu bastante. E o tema da chatarra, agora, cando digo chatarra, digo todo tipo, colchóns, enseres, é a diario, e vexo que non fan vostede gran cousa. E antes a culpa era do Concello, pero agora non, a culpa é de xente de outros países. Entón, bueno, aplíquense o conto, nós non vamos a actuar como actuaba vos, vostede, non vamos a exixir comisións de investigación, non vamos a ir perseguindo aos camións por aí por si perde aceite ou por si para a tomar un café noutro concello. Non vamos a actuar como actuou vostede, pero, home, eso, polo menos, un pouquiño de coherencia e faga un mínimo de... Xa non digo que cumpla o 90% do que promoteu, pero polo menos un 1% debería cumplilo, señor Montes. Ben, estamos todos os turnos a completos, non? Sí? Vale. Nada, sí, o mismo de antes, decir, o tema da basura é outro problema máis que nos deixaron e estén tranquilos, non se preocupen,
que como vostedes incluso algunha vez lle foron a prometer cousas a traballadores e demais, o único que vai a facer este... O único... No, eu no. O único que foi... Saben, por sorte, como saben cada un o que lle dixo... Sí, ben. Sí, por eso. Vostede estuvo ali. Sí, en Pollo. Outros foron ao local do sindicato a prometerlle cousas aos traballadores. Sí. O que lle dicimos é que nós vamos, igual que outros puntos que se falou aquí e noutros plenos, a volver a traer unha resposta a ese problema que vostedes nos deixaron pois co contrato da basura e con todos, con máis dos que temos. Oxalá que solo fora da basura, pero como temos, despois de 28 anos, nos deixaron unha gran herencia, pois en todos os aspectos. Pois este é un problema máis do que temos que resolver. E o vamos a resolver como estamos facendo con moitos outros. A pesar de que a vostedes lle moleste e a pesar das, como dicían vostedes, os paus na roda. Pois nada, votamos. Votos a favor? Votos en contra? Abstención. Moi ben. Ben. Punto 6. Moción do BNG, ciclo medio natural do IES Pollo. Traemos esta moción, co obxectivo de consensuala, evidentemente, con todos os membros da corporación, e tamén para dar voz á problemática que están sufrindo neste momento no IES de Pollo, concretamente con unha das ofertas educativas que xa leva anos impartíndose no centro, que é o ciclo de guía do medio natural e tempo libre. Como todos sabemos, este ciclo conta con moitos módulos específicos, conta con moitos gastos específicos que teñen que facer, no centro, en este caso alumnado, todo o que teñen que ver sinaturas de convenios, asunción de gastos por desplazamentos, gastos de material das instalacións, gastos que teñen que ser asumidos na súa integridade polo centro educativo, neste caso polo IES. Que está pedindo o alumnado e que está pedindo o profesorado? Máis financiamento. Por que necesitan máis financiamento? Porque os gastos e o orzamento que se lle dá para poder desenvolver este ciclo medio non é suficiente. E iso que provoca? Pois provoca que teñan que recurrir ao gasto corrente do centro de ensino. E que provoca iso? Pois provoca que teñan que recortar determinadas actividades ou que teñan que recortar determinados gastos para asumir este ciclo. Nos non estamos pedindo, nin eles tampouco, que se deixe de impartir este ciclo. O que se está pedindo é que, se imparte este ciclo, se financie. Para que? Pois para que se poida levar a cabo o ciclo e para que iso non afecte as outras actividades que se fan no centro. Entón, nos recollemos as queixas do IES de Pollo, non son unhas queixas de agora, xa nos últimos meses veñen reivindicando máis financiamento a Xunta de Galiza. Entendemos que dende aquí temos que unirnos porque, o Instituto, evidentemente, está no noso Concello, son problemáticas que afectan as familias e os veciños do noso Concello, entonces, pois temos que apoialas. Para darlle voz ás mesmas, se apuntan dous puntos que acordamos aquí, que o primeiro é dotar dunha partida orzamentaria específica ao IES de Pollo que imparte o ciclo medio de guía do medio natural e de tempo libre para poder atender a contratación de servizos e recursos necesarios para o desenvolvemento da formación. Esta partida dimensionarase de acordo co informe das necesidades presentado polo centro. Cando se iniciou a impartición deste ciclo, había unha financiación de 38.000 euros, creo que se iniciara. Esa financiación non se está levando a día de hoxe e, pois iso afecta, como ben decía, ao gasto corrente do centro. Segundo, é moi importante aprobar as directrices que debe seguir o centro, tendo en conta que unha boa parte da formación deste ciclo desenvólvese fora do recinto escolar e coas necesidades e prexuicios que iso supón. Pois estos son os acordos. O terceiro sería dotar o centro do material comprometido pola Consellería de Educación para a implantación do ciclo. Hubo peticións por parte dos centros, non solamente do de Pollo, e tamén hubo un compromiso por parte da Consellería de que iba a dotar de material para a implantación do ciclo, pois que tampouco se está cumplindo.
Nos creemos que isto pode ser un paso evidente do que ven sendo ao desmantelamento da educación pública. Nos estamos aquí para defender a educación pública e para que os nenos e as nenas, os mozos e as mozas, pois poidan educarse con toda a calidade, con todos os medios, con todas as equipacións e con todas as garantías. E para iso temos que evitar que se fagan recortes deste tipo. Máis nada. Bueno, un inciso. Si non houbera herencia, hoxe non tiñamos pleno, porque todos os temas que veñen aquí son herdados, como a PO 308, Paseo de Raxó, todo. E Ana Fans, se non houbera herdanza, vostede quedaba na casa. Con respecto á moción, bueno, é lamentable que nun concello donde goberna o Partido Popular, donde as competencias de educación son do Partido Popular, se estén cerrando ciclos por falta de medios, de dotación e de unha partida que poida habilitar precisamente o custe que ten para o centro ese desplazamento, esos medios necesarios para poder desenvolver a actividade deste ciclo. Que se perda un ciclo por falta de dotación é verdadeiramente sangrante, porque unha cousa é que non haya ciclos, outra cousa é que non aumenten os ciclos, pero que se perdan os que hai me parece especialmente grave. Recentemente salía un ranking a nivel español do gasto social de todas as comunidades autónomas de España, e Galicia era a comunidade autónoma de toda España que menos gasto social tiña, onde está a sanidade, onde está a educación e onde está os servizos sociais. Precisamente, o que viña a cambiar o noso Concello non veu e non lle buscou unha solución, porque eu creo que aquí o Concello perfectamente pode mediar para dotar dunha partida, igual que se dotan para outras cousas, para festas, para circos, para actividades non tan básicas como é a educación, para que non se perda un ciclo tan relevante, tan importante para o noso municipio como este. Porque realmente están pasando cousas neste Concello inauditas. Me gustaría preguntar que pasaría se isto acontecera estando gobernando nós, a pesar de ser unha competencia da Xunta de Galicia e do Partido Popular. Vostede estaría dicindo que a culpa é do goberno, do alcalde, e que a culpa é nosa. Polo tanto, creo que deberían buscar unha solución. Estamos completamente a favor das pretensións da directiva do centro e creo, vamos a votar a favor, e creo que o Concello debería tomarse en serio os problemas que surxen no noso municipio e aportar solucións. O apoio do Concello de Poio deste Goberno a toda a comunidade escolar do noso municipio é incuestionable. Dende o primeiro momento mantivemos unha comunicación fluida con cada un dos centros de ensino do noso municipio e coas asociacións de pais e de nais, desde infantil a secundaria, para ser coñecedores de toda a realidade, das necesidades e das prioridades de cada un deles. Por iso, somos tamén coñecedores da realidade que ten o IES de Poio, co ciclo medio de guía do medio natural. E dende o primeiro momento, como non podía ser de outro xeito, ofrecemos toda a nosa colaboración á dirección do centro para manter conversas coa Consellería de Educación para que atendesen estas reclamacións. E dende a Xunta xa asomaron, tanto nesas conversas como de xeito público nunha comisión do Parlamento de Galicia, o seu compromiso para atender estas peticións e comprometéronse a trasladar máis fondos aos centros para poder satisfacelas. Galicia conta cunha oferta de FP moderna, dinámica e innovadora, gracias a un intenso e sostido apoio institucional ao longo dos últimos anos por parte da Xunta. Un apoio que en Poio contrastamos tamén coa conversión da Escola de Canteiros nun centro de FP, con 4 novas titulacións, e que confiamos tamén se reforce agora atendendo as necesidades do ciclo de guía do medio natural. Trátase dunha formación atractiva, novidosa e de calidade. É unha oportunidade para moitos mozos e mozas de Poio e incluso doutros concellos,
para formarse e debe de contar tamén co equipamento e material necesarios para leválo a cabo. En definitiva, hai unha necesidade no centro. A solución está comprometida pola Xunta e o interese desta moción é simplemente facela visible. Con todo, dende o noso grupo apoiaremos esta moción porque, como dicía ao principio da miña intervención, o noso compromiso coa comunidade escolar é incuestionable. E sempre apoiaremos cualquier iniciativa, proposta ou acordo que favoreza ou defenda melloras na educación. Nos ven a intervención da concelleira, pero, bueno, eu vou ir un paso máis alá. É dicir, moi ben, a Xunta ten unha serie de compromisos, a Xunta, evidentemente, ten que resolver isto, a concelleira di na súa intervención que hai un compromiso por parte da Xunta, nos bueno, temos certas dúbidas de que iso sea así, non dubidamos da súa palabra, evidentemente, pero sí dubidamos da palabra da Xunta, porque xa leva anos sin solucionar este problema. Entendemos que tamén ten que haber peso político por parte do alcalde, que son do mesmo color político, exixirlle á Xunta de Galiza que non pode permitir perder este ciclo, exixirlle tamén que ten que poñer máis financiamento. Eu sí que creo que se están facendo moitos recortes en educación por parte da Xunta de Galicia. Pregúntelle a xente, que os profesores, que cada vez recortan máis prazas, cada vez quitan menos plazas e non cubren as xubilacións. Pregúntenlle ás familias con fillos con atención de necesidades especiales, que cada vez teñen menos coberturas nos centros públicos. Pregunten aos profesores cando non se poden desdoblar. Seguramente que no seu entorno, no de todos, podemos escoitar as problemáticas que existen e que hai no ensino público. O que non podemos permitir é que isto siga provocando, bueno, e que merme a calidade das crianzas e dos nosos mozos e das nosas mozas, neste caso. Entón, eu teño serias dúbidas o gallá me equivocase e a Xunta levase a cabo o financiamento, teño serias dúbidas de que o vai a facer porque non o fixo a toda agora, porque xa levan sendo moi insistentes con estas peticións e non resolveron nada, hasta o punto de que a día de hoxe pois afectou o gasto corrente do centro e a moitas das actividades que tiñan organizadas para o resto do alumnado. E iso non se trata de que teñamos que discriminar o alumnado do ciclo, trátase de que todos teñen dereito a ser financiados. E, entón, as miñas dúbidas por o que vai a ser o cumplimento da Xunta. Sí, a ver, fala de que eran coñecedores do problema, pero este problema non surxiu onte, leva tempo, se leva prolongando no tempo. O que pasa co centro o iba solventando con recursos de outros, bueno, pues, partidas que tiñan para outras cuestións que se foron acabando. Por lo tanto, é un problema que ven sostido no tempo que non se lle dou solución. Di vostede que no Parlamento hubo un compromiso, bueno, compromiso do Parlamento, un compromiso xeneral, xenérico, porque hai queixas moi significativas. O problema que ten Pollo non o ten só Pollo, é un problema xeneral, é un problema de moitos concellos, é un problema da concepción que o Partido Popular ten da educación, que sustrae recursos. Por lo tanto, permítame que dubide de que ese compromiso xenérico que fai no Parlamento se concrete cunha partida para apoio. En calquer caso, me gustaría que así fora, me gustaría que o que vostede anuncia aquí de que vai haber unha partida o suficientemente ampla para cubrir esos 31.000 euros que necesitan para a conservación, para manter ese ciclo, ademais nun contexto como o noso, dun concello turístico, dun entorno como as Rías Baixas e demais, non é necesario explicar da relevancia de formar personas nese ámbito. E, bueno, pois eso, cando din que son coñecedores do problema, nos preocupa máis porque o problema non é de onte, é un problema que tiña que estar resolto dende hai tempo. Esperemos que este consenso que se consigue na votación desta moción se manifesta a través dunha partida que a Xunta poña para conservar este ciclo. En calquer caso, se non é así, pedimos que o Concello faga un esforzo para poñer os recursos que permitan que este ciclo se manteña no tempo.
Sí. Como todos sabedes, o Concello de Poio non ten competencias na educación secundaria, mas si temos o compromiso firme de interesarnos e velarnos pola calidade do ensino do noso municipio. Por iso, neste primeiro ano, asomamos a nosa preocupación pola realidade deste ciclo, que xa leva varios cursos e partíndose en Poio. E, polo visto, sempre coas mesmas problemáticas de financiamento. Da man da propia dirección do centro, sumámonos a reclamacións e negociacións que fixeron dos do IES a Consellería. Mantivemos durante todos estes meses un diálogo fluido e constante co Instituto. Mantivamos un diálogo fluido e constante coa Xunta. Confiamos nese compromiso anunciado no Parlamento de Galicia pola directora xeral de FP para aumentar o investimento en adaptacións e equipamentos de cara ao próximo curso. E xa lles confirmo que dende o Concello de Poio seguiremos velando e traballando para asegurar un ensino de calidade no noso municipio para todas as etapas educativas. Sí. Non rematou. Pechas ti. Sí, vale. Bueno, agradecer o voto a favor de todos os partidos políticos que formamos a corporación. Bueno, pedir que evidentemente se financie con, bueno, pues que se permitan os recursos necesarios e reais que se necesitan para a execución deste ciclo, non recursos ficticios, sino reais. E, sobre todo, eu espero que a inicio de curso, bueno, pois se vexa esta promesa cumplida por parte da Xunta, senón, pois voltaremos a traer aquí outra moción, voltaremos e seguiremos protestando, porque entendemos que non se pode permitir perder este ciclo, nin tampouco se pode permitir mermar o que é a calidade da educación dos nosos mozos e mozas. Nada, despois da intervención de Marga, creo que queda claro as dúbidas que tiña Gregorio. Marga decía que isto non era un problema de agora, senón que se viña de antes, e non en ningún momento viñemos aquí a dicir que era culpa do Concello. Nin tan siquiera viñemos a facer unha petición de que o Concello fixera unha aportación económica do que non pagaba a Xunta. Logo, eu agradezco que quedara ben aclarado, e esas dúbidas que podía ter o portavoz do Partido Socialista, pois creo que quedan claras. É dicir, este problema é un problema que viña de anos anteriores e nós nunca viñemos aquí a dicir que era culpa do goberno. Logo, me agradezo. E nada, respecto á cuestión económica, voulle dicir eso, é dicir, nós non lle dixemos nunca que o pagaran vostedes. Vostedes nos fai unha petición, seguramente se nos deixaran máis de 1.300.000 de facturas sin pagar, igual... Sí, cada día sube porque aparecen facturas novas. Moi ben. Como sube como as tablas... Votamos. Votos a favor? Sí. Siguiente punto. Actividade de control. Sí, e dase conta do estado de execución dos acordos e máis os decretos da alcaldía. Ben. Rogos e preguntas. Preguntámoslle na Comisión de Cultura a problemática dos gatos en Combarro, o tema da castración e demais. E preguntámoslle se estaba cumplindo o CES. Vostede dixo que sí e que se ia a poñer en contacto coas rapazas que levan a asociación Bigotes Felinos. Vale. Temos constancia de que non se puxo en contacto con elas. Entón, vamoslle facer unha pregunta fácil. Cantas castracións leva feito o Concello de Poio no ano 2024? 60. Hai factura, está contabilizado... A parte disso, sabes que se leva... Pode documentalo, non? Se leva a través da canceira. Nos non levamos eso directamente a canceira, e a que cando hai algún tipo de problema como algún gato, a canceira acude, e nós temos ali un funcionario, como sabes, e vai a recoller o gato, cando hai que recollelo, o leva directamente ao veterinario a castrar. Así como hacemos. E logo, unha vez que se castra, lógicamente se volve a soltar no sitio de origen, que o facemos sempre que nos chaman. Sempre, facemos sempre. Pero entón está notificado en facturas e demais esas castracións. Sí, habrá facturas, Marito. Vale, pediremoslas por escrito. Sí, habrá facturas desas. Boas noites a todos e a todas. A miña pregunta vai dirixida ao concelleiro de
festexos. Queríamos saber por que nas festas da Fátima o mes anterior se puido contar coa presencia da policía local no transcurso das festas e nas festas do San Xoán pois non. Entón queríamos saber o porqué. Vale, esa es una decisión nuestra. Como sabes, no hay... la policía no trabaja de noche, entonces no se le puede obligar. En Fátima trabajaron, en San Juan no. Eso es así de claro. No podemos obligarle. Vale, entonces a decisión foi da policía. Claro. Bueno, nun pleno recente hubo aquí un veciño de Arén que reclamaba a solución a un problema que se dá en Arén con respecto á presión de agua. Vostede se comprometeu a darlle unha solución, a ver que solucións e alternativas había para intentar resolver ese pequeno, esa problemática nese núcleo, e quería preguntarlle ao concelleiro de Obras se xa teñen algún tipo de solución, se avanzaron algo con respecto a esa cuestión, que lle podemos decir a ese veciño que asistiu a este pleno. Boas tardes de todo. Estuveronse tratando varias alternativas, definitiva non hai ninguna. Posiblemente o mellor vaya na contratación do próximo concesión do abastecemento de agua. Entonces, que non hai ese caso solo, hai varios casos. Entonces, pois, claro, vamos a tratar de darle unha solución. Se se pode dar antes de, ben, se non, pois, cando se saque a concurso o novo pliego de tratamento de agua, pois, en ese caso irán todas esas pormenores que hai que atenderlos, claro. Sí, solo como apunte, despois do pleno, nos enseñamos comprometido a manter unha reunión, se mantuvo unha reunión cos veciños, e se explicou o mismo, sabendo que isto parte, como vos coñecedes, dun error de cálculo, cando estabades vos no goberno, dun depósito no pomar, que se estuviera adecuado e, en este caso, ben establecido, pois non tendríamos este problema. Se lle falou nesa reunión... Cando dis vos, que te refires? Como partidos? Que estabades goberno, me refiro, que estabades no goberno. Eu non estaba. Bueno, decir, que estaba no goberno, decir, nos non estábamos no goberno, decir, os compañeiros, decir, naquel momento sabedes que hubo unha pena, decir, que se chega a estar X metros hacia arriba, pois tendría unha solución. Se falou nesa reunión, incluso se invitou en este caso, a outras traídas de particulares a que se hai posibilidade de algunhas, e se foi varias veces co enxeñeiro de Viacua, e iso se falou na reunión, que era o compromiso noso de ir a falar ali propiamente cos veciños, e como ben dixo o concelleiro de Obras, se hai dúas alternativas que irían con mangueiras de comunidades privadas e demais, se hai solución, moi ben, se non se habría que ir a outro tipo de actuación. Pero se lle dixo a eles, simplemente para apuntar, nos reunimos o concelleiro de Samieira. Non foi moito que nos reunimos con ele. Por iso que me extraña que te refieras ao pleno anterior, cando hubo recientemente unha conversación. Non foi no pleno anterior, foi como hai 3 plenos ou así. Bueno, pues nos estuvimos con eles fai 3 semanas. Noso compromiso era que nos dixo, nos pedira que se nos reuníamos con eles, despois do pleno nos fomos a reunirnos aí. Estupendo. Mais preguntas? Sí. No pleno anterior, con motivo das festas de Fátima, preguntáramos a concelleira de Igualdade ao respecto dos puntos lila. Bueno, neste pleno nos coincide coas festas patronais do municipio, das festas de San Xoán. Entón, como se nos explicara naquel pleno que estes puntos lila estaban respaldados con un protocolo policial, a nosa pregunta iba dirixida á concelleira de Igualdade e queríamos saber que corpos policiais participan neses espazos seguros dos puntos lila durante as festas de San Xoán. Ben, boas tardes. Evidentemente, se non hai presencia policial que non se pode obligar,
pois habrá que acudir á Garda Civil e aos corpos que estén ali, Protección Civil, a quen este ali na festa. A quen este ali na festa. Claro, refiérome á Protección Civil e á seguridade que haixa e todo, porque se non hai policía é a Garda Civil. Si, bueno, referíame a corpos policiais. Claro, pero se non hai... Non habendo, pois a quen estea por ali. Reférome, a quen estea por ali, reférome á Protección Civil, á Garda Civil e á seguridade que haixa, evidentemente. Para facer a aportación, que la Nati non estaba nesa reunión, é dicir, na reunión de coordinación das festas de San Xoán, que xa, como éramos coñecedores, xa se falou, estaba presente a propia Garda Civil, e xa se falou do punto e demais, onde iba a estar situado, e se puso un coñecemento. Sí, como se falara de que existía un protocolo que dixerades que, bueno, que se elaborara un protocolo de coordinación, etcétera. Foi a explicación que se dira no pleno anterior, pois, bueno, supoño que habría que reformular ese protocolo, ¿no? Que quedaría un pouco en... No, decir, aí... En auga de... No, decir, a ver, nos, como ben sabedes, non temos servicio noturno de policía local. Si no momento que eles, en este caso, consideren que non queren traballar, nós non podemos obrigar a nadie que faga esas horas extras, pero que sí que o que estemos obrigados é buscar solucións. E en este caso, pois é a propia Garda Civil a que faga ese, en este caso. Pero vai estar no punto. Non, a ver, eu pregunto, como comprenderás, alcalde, xa vexo que participa a Concelleira de Seguridade tamén. Claro, nos descoñecíamos, de feito soubemos dese protocolo porque se comentou no pleno anterior. Entón, no turno de rogos e preguntas, pois o noso dereito como grupo da oposición, eu no meu turno de palabra, perdona Mariche, pois o noso dereito a informarnos no turno de rogos e preguntas. Pois por eso preguntamos. Moi ben. Sí, por suposto, por suposto. Máis preguntas? Sí. Moi boa tarde a todos e a todas. A miña pregunta é para o Concelleiro de Obras e Servicios, Marcial. Ao comenzo deste pleno demos lectura a un manifesto no que todos os membros da corporación pois votamos a favor da non instalación dun parque eólico no Monte Castrove. Eu quería saber se vostede, como en condición de presidente da Comunidade de Montes de San Xoán, vai manter esa postura de estar en contra da instalación do parque eólico no Monte Castrove. Pois, como usted ben sabe, aquí aprobamos aquí. Este é un órgano de goberno para todos os veciños. Entonces, aquí temos unha decisión de grupo que apoio perfectamente en contra de todo perxuicio que se poida facer a algún veciño. Desde aquí. Se me pregunta a nivel personal como comunero, directivo de 30 e tantos anos na Comunidade de Montes, lle digo que o que aproba a Asamblea vai ser o que vaya adiante, porque, se non sei se o sabe, a Asamblea é o máximo órgano de goberno da Comunidade de Montes. Hasta aí. Moi ben, moitas gracias. Xa nos quedou clara a súa postura. Non hai de que. Moi ben. Nada. Rematou. Donde dije...